Que sería das festas en xigantes e cabezudos? Tanto para elaboralos como para restauralos resulta fundamental o traballo dos artesáns. Hoxe en Lugo coñecemos a artesá que se encarga dos do San Froilán. Son figuras fundamentais en toda festa que se prece. Así é todo, os xigantes e cabezudos chegaron a estar ausentes nalgúnas das principais citas festivas do país, como ocorreu no San Froilán durante décadas. Neste caso, a súa recuperación debese ao achado por parte dunha artesá do cartón pedra, Marga Portomeñe, que lles devolveu a vida grazas ao seu traballo. Un día no auditorio de Lugo atopei na sala de caldeiras pois un montón de cabezudos e os dous xigantes. E entonces propuxenllo a cultura aquí de Lugo que si se restauraban, e así foi, restaurámolos. Igual facía 40 anos que non salían. Había xente que se acordaba, pero a maioría non sabía o que era un xigante aquí en Lugo. Integrante da Chádego Teatro e alumna de Cucas, Marga Portomeñe foi tamén responsable da restauración dos xigantes e cabezudos de Viveiro. Actualmente rexenta un taller en Lugo, onde recibe encargas de toda Galicia e de Asturias que atende coa axuda da súa prole. A min tamén me apetecía facer creación propia, non? E entonces collen un local da Tinería, do barrio da Tinería, que axudaba ao concello a alugar baratos os locais para incentivar a zona. Fai un ano que estou ali e axúdame un pouco a miña filla maior. Entre as súas creacións propias figuran amplo catálogo de personaxes como as maruxiñas, os pantagrinos ou as peixeiras, as últimas feitas a grande escala.